Podedes pasar, eh. Ai, perdo un terreo aí de... No, non pasa nada. Hacemos aí un terreo. Ya sabes que a mí me gusta interactuar, ¿no? Claro. Ahora que estamos promoviendo, ¿qué tenéis que hacer? Escapou da orquesta. Que es terrorismo, dices mientras clavas en mi boquilla tu pupila azul. Que es terrorismo, y tú me lo preguntas. Terrorismo eres tú. Gobernan a vida non só os gobernos, senón os veciños daquela facenda, os conductores de ascensor, os recolectores de ideas alleas, e no andar de enriba tamén gobernan a vida, a túa tía e aquela sobriña, o máis vello daqueles tres, nunha vez que os tes por riba, ouriños resplandecentes, de grandes almas tan por riba de ti, coas correas no pescozo ti diante ti, de min, daquel, daquela, del ou dela, gobernan a vida non só os gobernos, de abaixo arriba, estruturas piramidais e xerarquías, de mamá e papá, ollos que ollan e indican que baixes a cabeza e obedezas, sutil e democraticamente, ou en plan moderno, subalterno, director xefe, arzobispado de Dios, suburocratas e tetras do desengano, almirantes e cerrados terratenentes, que ven a policía, os xuíces, as chisteiras, os magos, os gobernadores, civís ou incivís, a gobernar a nosa vida. Rescatemos o fandango e as baleas, e os golfiños na area, pero os golfos non, que non merece a pena. Rescatemos sacrilexios ante aritmética e alegría, aos presos e presas condeados de antemán, que non merece a pena. Rescatemos sortilexios de mentira e de verdade, soliloquios e os icebergs tinguidos de sirope, que non merece a pena. Rescatemos as boas faladurías e os libros do fallado, as noites de lúa chea e ata as linguas mortas, que non merece a pena. Rescatemos a memoria proxectora do presente, aos bisóns das súas gaiolas e as leituras da terra, que non merece a pena. Rescatemos a terra enteira e o ar, os ventos, os océanos, o sol e o espacio interestelar, a bofé, que non merece a pena. Rescatemos o merecedor da primavera, a luz e a vida enteira. Non vai ben, rescatemos a morte tamén, que non merece a pena, que non merece a pena e non a merece a falta de dianteiras para curar as economías que agreden e aplanan as nosas vidas, que non merece a pena de tanto desastre, que non merece a pena seguir aturando esta economía para tantos nociva. Non rescatemos esta ruína de economía que suxeitamos cos nosos brazos aos amos, que os seus cairos afiados succionan a nosa vida. Eu presenciei o meu desmembramento. Enfermeiro con sarna mecánica procedía a operarme, despois pegarme con loctite as pernas e os brazos, e estiven durante meses adaptándome ao meu corpo, ás miñas babas. Que doado é chover. Muy malo. O sea, no. Xosé e Venus, mentres ardían os montes, divisei un asterisco entre fume, divisei un asterisco entre luces, divisei un asterisco entre estrelas, eran os raios de Venus esta noite, na que ardían os montes entre luces, na que ladraban os cans ao planeta, na que as estrelas estaban intoxicadas, de terra, fume, ósos e ladridos, por eso miraban a Venus como a min, miraban esta noite un asterisco, inmenso, pero menos que nada. Non te vaias, Brumiño, non me abandones nunca, mais se te vas, Brumiño, lévame contigo ao ceo. Preparados para a guerra paz, débiles fortificados nas contradicións, desfavorecidos polo privilexio da marxinación, e solagados polo dominadores en dominio, inconscientes pola cultura de masas da ignorancia, ignorantes do tecido industrial e neuronal, quebrados de cabeza, doutrinas e sen fe, protosuicidas con olleiras de desesperación, adiante e atrás, como os caranguexos humanos, travados pola tacasería e seguridade, rodade polos acantilados, tirade pedras aos avións, amorales e incisivos descuartizadores de vos, que irradian nubes de misericordia nos poraos, infames retrógrados con apósitos no peito, desangradas folerpas e relamedas paredes, subidos fallados, baixados sotos, dormide máis de 24 horas, rezade se vos comprace, estornudade polo mesmo, ateillarvos de virus ou non o fagades, mostrade a determinación de non mostrar nada, non finxades as vosas doenzas, sudade polas arterias e as orellas, para que poidan ver, ou non, o voso terrorismo, e cando ascendades á loucura, non vos esquezades de baixar. Estaranvos esperando no remanso da normalidade millóns de condóns de zapatos recambiables. Oremos. As propiedades alimenticias de non laborar poden ser e son de diversa índole. A depresión por non saír a flote na economía, a diversión por frotar a diario, vivir alegría, a incomunicación e o sometemento á soedade, a repartición do día en cachos nutrentes, o aproveitamento de sencén de horas perdidas, a angustia vital do ruxir da barriga, o consumo excesivo de alcatrán e nicotina, as charlas no bar que arranxan o mundo, as charlas no bar que estropean a cabeza, a oportunidade da lectura ou a beleza da escritura, o poder masticar pipas salgadas facundo, a oferta televisiva de madrugada, mañá, serán e noite, agora as oportunidades da relación coa rede, se tes vontade de deporte, paseo ou arte de pintar, tirar pedras ao río, se na costa vives ao mar, dormir todo o día, soñar e rezar, xogar ao golf uns poucos, rañar as partes aos demais. As propiedades alimenticias de non laborar poden supoñer dende desnutrición ata o empacho, poden supoñer dende cólicos ata úlceras, pero tamén renovación, vitalidade e fortaleza, pero tamén diarrea, colesterol e alerxia. Ben, comecemos polo principio. Quen es ti? Ese son eu. Quen? Eu. Que fas aquí? Estou aquí porque non estou alí. Ou sexa, que estás aquí temporalmente, como todos. Estou agradecido de todos os xeitos por estar aquí, pero teño que reconocer que gustaría de estar alí. Como? Gostaríache de estar alí? Entón non es como os demais. Quen es ti? Son eu. Quen? Eu. Ninguén, agás excepcións, quere morrer. Ti si? Non. Entón por que queres estar alí? Porque alí non é aquí, claro está. Alí está a miña verdadeira vida. Ah, comezáramos polo principio. Co que si quero estar aquí e ti alí. É doado poñer en común. Xa alí, non podo máis que agardar. A que? A recuperarme de estar aquí. Ah, acabáramos sen comezar polo principio. Se vos puidérades refuxiar nos poemas, migrar cara aos versos, protexervos en cada palabra, con cada letra, mais o vento das metáforas non basta, e pesan moito máis as estatísticas, o desamparo dunhas matemáticas belixerantes e belicosas, terroríficas, o alzado de muros con métricas de altura, sen versos libres, estados da materia realista que vos empurran á ignorancia e á morte capital. Teño o depósito cheo de lixo precósmico, de borralla cesa e apagada, de chatarrada, ocupando cráneo, devastacións andanadas, baleiras de contido, malicia de contradición, o buzo é ancho e groso, redundante e espallado, estrías e rayas no fallado, vermes no cerebro, brillando a materia oscura, precisa pola miña mente, para manter a flote auga limpa e semente, necesaria para os camiños, para as compañas, para os meus dentes. Quero silencios e mollar as pálpebras, penetrando no meu espello, isolagado de buracos, devolvando a imaxe e a semellanza fora de vertixes a miña danza. Pan, leite, area e cervexa, catro elementos para un día de novembro, pero eu da cita para unha cabeza envolvida en mareas, intoxicada de si mesma ca entonación. Pan, leite, area e cervexa, reivindicacións prioritarias para estes tempos de crise, crises minusválidas, ortopédicas, agropecuarias acuarias, tanto que chove de contado, e de contado traerás os elementos do supermercado, tanto que o meu nervio ciático tumba de lado, aquí pegado, dedos no teclado, implorando a Santa Tecla, que non traia xeados, nin menta, nin pementa, nin champán. Pan, leite, area e cervexa, volverás co necesario para os tempos salvaxes de agardar, en van, en un verán pasado e acordado, xa só a porta de portal non deberén sin escaleiras, que subes e soan co peso da túa compra, esta mañá de outono. Pan, leite, area e cervexa, atende, que nos venden. Eu e Ingrid os seguinas na noite, e percibín o perigo. Era o mitin máis sabe. Cans e ratas nas sombras, morte sen cal viva, cal morta, cales mortas, moitas, nin unha máis, é un eslogan. Oi o tren, e os estereopatins, os pasos do medieval, dun día que non é venres 13, o terror que non merece ninguén, por moito que a lúa medre. Deberíamos cortar unhas, limar cairos, decepcionarnos para sempre, non esparchar semente, nin seme con violencia e dor. Estaba sentado na noite, sen cigarro, apagado, e escoitei escáteres na madrugada. Pola popa, nas derivas a estribor, nas derivas a babor, do buque fantasma que ladea de lado por ríos, mares e pantanos. A realidade é unha tumba de soños, a realidade é unha rumba de pesadelos, a realidade é unha tómbola de luz e de cor, a realidade é unha ruleta rusa de estralotes, a realidade é unha menestra de verduras, a realidade é un océano de mágoas contidas, a realidade é pis, a realidade é unha sombra, un freo, unha catapulta, a realidade é un sobre sorpresa con data de caducidade, a realidade é unha raqueta coa que devolves, a realidade é unha maceta que che cae na cabeza, a realidade é martelo, a realidade é sacrificio, a realidade é turuleta, a realidade é relevo, a realidade é engurra, a realidade é sucos e entranas, a realidade é extrañas, a realidade é lúa e terra, a realidade é nun tanatorio limpando morralla, a realidade é baralla, a realidade é catedral, a realidade é a todo gas, a realidade é con menos mecha, a realidade é longaniza, a realidade é bolboreta, a realidade é redundancia e onomatopeia, a realidade é un principio, a realidade érase unha vez, a realidade final da contenda. Quero o dereito de autodeterminación da miña habitación. Convoquei un referendo, mais como son abstencionista, tivéronse que repetir as eleccións, nun bucle infinito. Ante tal situación, fixen loita armada contra min mesmo e practiquei o terrorismo de Estado de igual maneira. Pactei unha tregua co alter ego e agora estou en proceso de paz indefinido. Capitalismo. Quero rapazas co pelo rosa, quero rapazas co pelo azul, quero rapazas con lentes de pasta branca, quero rapazas con lentes de pasta negra, quero rapazas negras, quero rapazas mulatas e asiáticas, quero rapazas con piercings nas mamas, quero ata un maniquín sen pernas incorporadas. Hai que aprender a elexir. Estás con nós ou estás con eles. Estás con nosotros ou con aqueloutros. Estás con nosoutriños ou con aqueloutriños. Os Clash ou os Pistols. Víctor Manuel ou Ana Belén. La Polla Records ou Kortatu. Marx ou Bakunin. ETA ou Pepe. Ela ou Pepe. Chemical Brothers ou Fillos de José Rivera. De fémina feminista, de fémina feminina, de fatal fatalista, praia ou montaña, piscina ou hotel, parado ou desempregado, Coppola ou Loren, con xeo ou sin el, Milli ou Vanilli, hai que aprender a elexir, abecedario ou alfabeto, Ainhoa ou Arteta, comigo ou contra min, contigo ou contra ti, ultralight ou ultraflexible, negro sobre blanco, diapositivo, electrón ou neutrón, copas ou bastos, cada 4 anos, eutanasia activa ou pasiva,. Manolo ou Manuel, Michael Jackson ou Prince, ancorado ou desenterrado, coherencia ou principios, crónicas ou sucesos, acendida ou apagada, Sabrina ou Samantha Fox, para arriba ou para baixo, galego ou non, a pelo ou con condón, omelette española, sen guarnición, Alaska ou Siberia, Louquiño ou Touriño, de prisa ou de présa, guerra paz ou paz e guerra, pombiñas ou gormiños, escalas ou grises, civil ou militar, con leite ou cortado, mahonesa ou maionesa, metrosexual ou RH macho, atraco masivo ou pouco a pouco e paseniño, hai que aprender a elexir, pampliñas ou pampliniñas. Ámote sen Deus nin amo, mais cando Deus vén a min, alcoholízome de tal maneira que nin amo, nin Deus permítanme amarte. Era que era era, era que a era era, a era que era, era que éramos ou non éramos parte da era que era. Era que éramos cando era, era que non éramos cando era, ou cando non era na era que era, éramos ou non éramos na era que era. Era que era era, a era da comunicación. Tes 17.600 veces máis probabilidades de morrer dun ataque ao corazón que dun ataque terrorista. Tes 11.000 veces máis probabilidades de morrer dun accidente aéreo que dun ataque terrorista que involucre un avión. Tes 1048 veces máis probabilidades de morrer nun accidente de carro que nun ataque terrorista. Tes 9 veces máis probabilidades de morrer de asfixia accidental na túa cama que dun ataque terrorista. Tes 8 veces máis probabilidades de morrer a mans dun policía que dun terrorista. E tes 6 veces máis probabilidades de morrer a consecuencia dun clima cálido que dun ataque terrorista. Eu non sei, non sei que iba a facer. Sí. Estoy afogando. E así. Estaba afogando. Gracias.